sector en Valdeorras, que como vimos temos ao longo da xornada da mañá e temos moi claro todo a materia tan valiosa que temos e precisamente a aposta pola orientación á calidade. Hai xente e empresas que levan moitos anos traballando en calidade. O Hotel Pazo do Castro está xa con Q de calidade turística, pero a ventaxa deste sistema do SICTED, aparte de que é un sistema nacional, obviamente, que non é algo que nos inventáramos aquí, é que é un traballo colaborativo porque é unha distinción de destino. É dicir, outras certificacións en calidade ou incluso recoñecementos a nivel internacional son unha aposta individual da empresa, que está moi ben, pero o mellor do SICTED e en turismo, como coñecedes, esa colaboración é esencial, é que esta distinción non se pode acabar individualmente, senón que é un traballo conxunto de destino. É que estamos seguros de que é unha ferramenta que nos vai axudar de cogobernanza para ir seguindo, identificando esas necesidades e entre todos decidir cales son os pasos que queremos dar. Entonces, pues bueno, agradecer